Dúas xogadas de estratexia propiciaron que o Deportivo se adiantase no marcador no Reino de Navarra e dúas na contra na segunda metade provocaron que traese un resultado negativo para Coruña. O ensaio pro Bernabéu estaba a dar os seus froitos. Juan Rodríguez e Riqui puxeron un 0-2 que se supoñía que podía ser o inicio dun gran asalto á fortaleza pamplonesa. Hombre, hay que ajustar alguna cosa, algún aspecto, pero no estamos del todo mal. El equipo ha ido de menos a más, sobre todo en esfuerzos físicos. Quen foi a máis no xogo e no marcador foi o Osasuna. Masud, grazas ao rebote en Guardado, recurtou distancias. Lotina introducira cambios, o que provocou desaxustes. O cadro de José Antonio Camacho sacoulle proveito a un saque de falta de Puñal que rematou Sergio. O mesmo argumento pro terceiro gol local. Dous goles cuspidiños que sentenciaron o partido 3-2 e diante do beneplácito do Deportivo. Vadoz preto do final marcou o cuarto. Balance pois da pretemporada do conxunto coruñés. Cinco dos goles que lle meteron foron a balón parado. En total, tres vitorias, cinco empates e catro derrotas. E aí teñen o autobús do equipo que chegou esta mañá á Coruña, teñen hoxe de descanso e dende mañá comeza a conta atrás para ese partido do Santiago Bernabéu. Puntos a mellorar, o traballo defensivo, sobre todo a balón parado. Parecía que el partido estaba bien, que estaba a modo para dominarlo y manejar el segundo tiempo, pero bueno, también un poco también de los cambios, un poco de todo. Nos relajamos y que bueno, ellos estando en su casa también, aunque sean amistosos, ellos vienen de una buena pretemporada. Fue un partido un poco loco que se movió todo por jugadas a balón parado y bueno, metimos dos goles a balón parado y ellos pues al final nos metieron tres y uno de jugada.